En agosto de 2025, o telescopio espacial James Webb detecta padrão intrigante en seus dados. Inicialmente, ritmo sutil que a maioria ignoraría. Uma irregularidade discreta que não debería ocorrer. Especialistas examinan minuciosamente as cifras. O sinal NAO se alinea con cualquier cometa, asteroide ou fenómeno cósmico conocido. Sua configuração é excesivamente precisa, excesivamente recorrente, quase como se fosse projetada. En poucos días, objeto extraño, o 3/diagonal Atlas, é oficialmente identificado. Não oriundo do nosso sistema, mas de fora dele. Sua trayectoria imposible de justificar por mero acaso. Enseguida, surge o choque químico. Dióxido de carbono puro, semtracos de agua ou monóxido de carbono, algo inédito na ciencia. En cuanto SOS clasificadas nas redes se interrompen, autoridades mundiais ajemas presas nos bastidores. O que, afinal, o telescopio James Webb acabou de revelar ao planeta? E por que tantos cientistas agora aparentan relutantes en se manifestar? Os dados brutos do telescopio espacial James Webb selden de exame espaco para suposicoes. Contudo, na primeira semana de agosto de 2025, técnico anónimo avisto brilo, motivo recorrente bizarro oculto nos frames do detector NIESPEC. Nao pico isolado, nem rayo cósmico, mas uma sequencia. No comeco, parecía mero ruido de calibracao, pulso fraco cronometrado en intervalos exactos, ecoando pelo espectro infravermelo. O carimbo temporal indicaba 6 de agosto de 2025. Pelo procedimento padrão, toda discrepancia é registrada, sinalizada e procesada novamente no pipeline de reducao. Mas esta persistiu teimosamente. Cada recálculo, cada verificacao de artefatos, ela estaba ela. Horas depois, segundo analista no turno da noite fai os cálculos. A repeticao era inegável. A simetría do sinal e o espacamento nao correspondían a erros instrumentais conocidos ou interferencias solares. Nao se encaixaba en nenhuma lina cometaria padrão. Sen vapor de agua, sen monóxido de carbono, apenas ritmo insistente aninado no canal de dióxido de carbono, como metrónomo pulsando no veicio. A regularidade do padrão atraiu máis solares. Ao fin da semana, 3 funcionarios de 2 agencias habían trocado observacoes en sigilo. Descobriran a mesma estrutura en todas as exposicoes, a través de diversas fendas e configuracoes IFU. Os intervalos NAO eran aleatorios. Caían en segundos inteiros, repetíndose con precisao mecánica. Nenum objeto cósmico no arquivo do JWST exhibía tal orden rítmica. Conforme as coordenadas do objeto foran fixadas, as indagacoes se multiplicarán. Sería iso tipo inédito de cometa ou algo completamente distinto? Os frames brutos, aínda nao liberados ao público, geraran unha preocupacao velada entre os guardioes dos dados do web. As figuras narraban unha historia que ninguén estaba preparado para descifrar. En 1 de julio de 2025, o telescopio Atlas no Chile captou novo corpo se deslocando contra o fundo estelar. O Centro de Planetas Menores asinalou súa órbita como hiperbólica, desvinculada, originaria de alén do sistema solar. A designacao inicial 3/diagonal Atlas, apenas o terceiro visitante interestelar confirmado na historia registrada. Diferente do enigma alongado de Oumuamua ou do trajeto gelado con cianeto de Boriso, este objeto surgiu sob regras totalmente outras. A doutora Lin, unha analista orbital enérgica do MPC, coordenou a validacao. Ela confrontou imagens recentes do Atlas con frames predescoberta de TSZTF, rastreando o percurso do objeto até meados de Juno. Cada ponto de dados refinaba a rota. Velocidade de entrada, ángulo de aproximacao solar e perihelio previsto para fins de outubro, ben dentro da órbita de Marte. Os números contaban unha narrativa clara. O 3/diagonal Atlas Nao estaba preso ao Sol. Súa excentricidade superaba unha marca matemática que aseguraba a súa nao volta. O camino do objeto Nao era só desvinculado, era meticuloso. O vete de entrada se alineia a unha fracao de grau do plano eclíptico do sistema solar.
Estatísticos do MPC executaram simulacoes. Para o M-corpo interestelar genuinamente randómico, tal alinamento perfeito ocorrería menos de uma vez en centenas de chegadas. Ainda assim, ali estaba L, perfurando a lina central do sistema solar como uma agula. A equipe da doutora Lin descartou asistencias gravitacionais e origens no sistema solar. O objeto se movía veloz demais, reto demais, en unha rota que tornaba a captura planetaria inviável. Masa revelacao máis impactante vio ao estimar o tamano. Avaliacoes iniciais de Brilo apontaban para o M-corpo de quase 46 km de diámetro, ben maior que seus antecesores interestelares. Nao o M6, nemuma bola de neve, mas o M-mundo menor atravesando o veicio. O resumo da doutora Lin foi direto, hiperbólica, entrante e ativa. Estamos presenciando algo jamás observado. A confirmacao desencadeou unha reacao en cadella. Todo observatorio principal direccionou foco ao recén chegado. Mas, como a chegada dos primeiros espectros, o enigma só se intensificou. A composica o química desafiaba as previsoes, e a dúbida pasou de súa origen para súa esencia real. Cometas debían ativar como agua. As 6 unidades astronómicas do Sol, ben além da órbita de Júpiter, o calor solar é fraco e a actividade cometaria típica mal se desperta. Porén, os primeiros espectros do JWST e do SPEREX contaran outra historia. A única emanacao do 3/diagonal Atlas era dióxido de carbono. Sen vapor de agua, sen monox nao había nen resquicio de nada alén diso. Apenas unha lina nítida de CO2 cortando o infravermelo, con intensidade 10 veces superior aos extremos máis raros do sistema solar. Astrónomos reficeramos cálculos 2 veces, depois unha terceira. As proporcoes permanecerán inalteradas. O Dr. Anders, espectroscopista sénior da ESA, cualificou o fenómeno como estrano, quase cirúrgico. En todas as exposicoes, a asinatura de CO2 prevalecía. As linas de H2O, que típicamente se destacan como o traco máis forte en cometas dentro de 6 UA, estaban afogadas no ruido. O CO, o compañeiro habitual, tamén sumía por completo. A composica o química nao era meramente atípica, era completamente inexplorada. Nen un cometa conocido, interestelar ou do noso entorno, exhibía ese tipo de liberacao gasosa exclusiva. Os modelos consolidados, curvas de sublimacao e limites de liberacao de voláteis, falaban en justificar o ocorrido. Até as hipóteses de formacao máis exóticas tropecaban ao tentar explicar o M-objeto tao grande, tao dinámico, expelindo únicamente CO2 a unha distancia tao grande do Sol. A irregularidade provocou unha correría por respostas. Equipes da NASA e da ESA reanalizaran as imaxens brutas, verificando artefatos instrumentais, falas nos procesamentos ou contaminacoes de fundo. Todos os exames saíran impecáveis. Observacoes independentes do SPEREX, realizadas días depois, ratificarán o mesmo achado. Dióxido de carbono e máis nada. A anotacao interna do Dr. Anders circulou discretamente entre os responsáveis pelo proxecto, se iso for o M-cometa, e o máis peculiar que xa vimos. A dúbida nao se limitaba ao que impulsionaba o 3/diagonal Atlas, mas ao que podería reprimir todas as outras moléculas esperadas? E por que o objeto aparentaba ser projetado para ocultar seus misterios en unha única lina espectral? En 6 de agosto de 2025, o telescopio espacial James Webb finalizou unha sesión programada de espectroscopia NIR no 32/diagonal Atlas, mas o que vio enseguida nunca chegou aos arquivos públicos. En vez do lancamento rotineiro pelos canais usuais, os arquivos sumiran atrás de unha barreira de acceso restrito. Os registros oficiais indican unha lacuna. Sen miniaturas, sen espectros preliminares, apenas o M-marcador enigmático. Por días, pedidos de acceso aos dados geraban apenas o M-código de erro, sen justificativa. No centro de operacoes da EAY, o M-custodiante de dados de nivel intermediario, anónimo en todas as divulgacoes, destacou o M-pacote de memorandos internos. Eles mencionaban o M-bloqueio total sobre todos os produtos de imagen ligados a SESAO de agosto. A razao alegada, anomalías nao confirmadas na estrutura espacial da coma do cometa.
A redacao era precisa, guase impessoal, mas os pormenores fugiam do común. De acordo com abazamento, as imagens infravermelas brutas exhibiam halo concéntrico guase impecável de emissao de dióxido de carbono, simétrico até o limite da funcao de espalamento pontual do instrumento. Sem caudas, sem jatos, nada para perturbar o esquema, apenas añel luminoso ao redor de núcleo que se aquecia máis que a coma circundante. O relatorio interno confrontou a estrutura con simulacros artificiais, cacando explicacoes naturais, como fragmentacao, modelaje en pelo vento solar ou geometrías raras de surtos. Nada se encaixaba. A simetría se mantina en toda exposicao, independentemente da orientacao da fenda ou do padrao de deslocamento. En o centro, o brilo infravermelo saltaba além do que o aquecimento solar por si só justificaría. Sen vapor de agua, sen monóxido de carbono, apenas unha lina teimosa e isolada. O memorando dos custodianos terminaba como unha indagacao, por que o cometa liberaría apenas dióxido de carbono? E por que a emissao formaría unha casca perfeita en torno de ponto quente interno? Nenuma declaracao oficial vio a público. O bloqueio persistiu. Pela primeira vez desde a atibacao do web, imagens de albo principal ausentábanse do arquivo. Seladas, segundo os boatos, por punado de credenciais de login e unha cadeia digital de custodia que apontaba directamente para o topo da equipe de dados da missao. Unha sombra fina como filamento barreu o núcleo do 3/diagonal atlas nas imagens máis profundas do JWST. Nao unha faixa de poeira, nao jato, mas unha banda reta e rotativa de escuridao, visível somente no infravermelo medio, piscando a cada exposicao. Analistas da ESA inicialmente culparan erro de procesamento, mas a posicao da sombra se movía como a rotacao do objeto, sempre seguindo o mesmo eixo, sempre rigorosamente reta. Nenun cometa natural jamais projetara súa propia sombra desa forma. Especialistas en materiais entraran na discusao. Para que unha sombra atravesase a coma, o corpo subjacente precisaría ir além de gelo poroso. Exigiría unha camada densa o suficiente para obstruir o infravermelo, más fina para permitir a saída de dióxido de carbono. Os cálculos sugerían núcleo oco, tal vez metálico, envolto en unha cobertura camuflante. A forma era refinada demais para rocha fraturada. Simulacos de lenteamento rodaran durante a noite, testando toda a configuracao mineral e de poeira conecida. Nenuma reproducía o padrao observado. O Dr. Rami, enxeneiro planetario, sugeriu cuadro perturbador. Se o núcleo fose beicio, a sombra podería vir de mecanismos internos, costelas estruturais ou até andaime giratorio sopa superficie. O halo de dióxido de carbono, tao uniforme en todos os frames, tal vez fose artificial, projetado para disfarcar o corpo real, disipando calor e ofuscando asinaturas espectrais. As estimativas de masa, baseadas en brilo e liberacao gasosa, deixaban espaco para unha cavidade interna extensa. Nao cometa, mas unha casca. Asteroide readaptado para a jornada. Seu verdadeiro, propósito oculto se revelaba atrás de veo artificialmente criado. Cada revelacao nova tornaba o enigma máis imposível de desprezar. A rotacao mecánica das sombras, a emissao semelante a unha casca, a falta de agua tudo se alineia a hipótese de unha nave interestelar fabricada. Nos dados, a narrativa nao se formaba na luz, mas na súa omissao, segredo mecánico girando nas trevas. A doutora Malik, perita en astrofísica de series temporais, foi convocada para examinar os dados da tella. Seu primeiro movimento foi de compor o sinal infravermelo en rajadas distintas, plotando cada pico de intensidade contra o relojio. O resultado formou unha sucesao que escapaba a cualquier justificativa natural. En vez do tremular estocástico e caótico de desgasificacao cometaria, os impulsos caían en intervalos de 2, 3, 5, 7 e 11 segundos números primos ascendendo en orden impecável. Na gramática da física, o aleatorio reina supremo. Contudo, aquí, o compaso era programado, como se deliberadamente arquitetado. O diámetro do objeto, de 46 kilómetros, só ampliaba o misterio. Corpos interestelares naturais dese portesao escasos, mas nao inconcebíveis. O que beira o imposível é a rota.
A simulacao da doutora Malik no supercomputador do centro de planetas menores indicou uma probabilidade de 1 em 500 para que o objeto ingresasse no sistema solar guase perfeitamente no plano da eclíptica. Não meramente atravesando, mas cortando o disco planetario como uma sonda en missão de reconhecimento planejada. Os cálculos se recusaban a endosar o acaso. Impulsos en números primos e alinamento improbável. Duas evidencias consecutivas. O relatorio de Malik circulou entre o punado de astrónomos seniors e apontou máis unha irregularidade. A sequencia de pulsos NAO era fixa. Ao longo de 3 semanas, os intervalos mudaran en saltos discretos. Fase impulsos simples. Fase 2, rajadas duplas. En agosto, o objeto avancou para a fase 3, padrão de 5 grupos se repetindo a cada 283 segundos. 5 fases ao todo, alertaba o memorando. Como ciclo actual se esgotando rumo ao ponto final previsto, a sugestao era gélida. Não apenas sinal, mas uma contagem regresiva, e o planeta, por enquanto, escutaban as sombras. As ordens se espalaran máis veloces que os boatos. Ao mediodía de 7 de agosto, o acceso interno a todos os fluxos de dados da TIA e do SPEREX foi restrito a uma equipe mínima. Logins rotineiros falaran. Pesquisadores externos se viran barrados, redireccionados a avisos genéricos de manutencao. A transmissao ao vivo do centro de planetas menores para o 3/diagonal Atlas Pisco e caiu para o resumo estático. Até os painéis públicos habituais, espectros arquivados e rastreamento de cometas, escurecerán. Oficialmente, nada de anormal ocorría. Extraoficialmente, unha nova orde había chegado a todas as mesas das agencias. Todos os dados relativos ao objeto foran clasificados sob desconocidos tecnológicos. No Pentágono, a Coronel Reyes asumiu o comando. Súa expertise era en avaliacao de ameacas orbitais, nao en astronomía, mas a presa era inegável. As 4, a Forca Espacial do SEUA aprobou o lancamento acelerado. O X-37B, unha aeronave espacial militar reutilizável, foi preparado para súa misión OTV-9. Sen imprensa, sen transmisa online, apenas unha decolaje silenciosa de Cabo Cañaveral. Súa trayectoria foi modificada en pleno voo, curvándose en direcao ao corredor Marte-Terra, onde o 3/diagonal Atlas pasaría en breve. Nenún manifesto de carga foi divulgado. Nenuma declaracao pública vio a seguir. Pela primeira vez, os telescopios máis avancados do mundo miraban o visitante, e o propio mundo era mantido do lado de fora da porta. Correcoes de curso nao debíamo correr no espaco profundo. Aínda así, no final de agosto, os ajustadores orbitais do Consorcio Internacional de Astrometría registraran unha serie de desvíos sutis na trayectoria do 3/diagonal Atlas. Pequeñas curvas imposíveis de atribuir a vento solar ou jatos de desgasificacao. O profesor Santos, especialista en dinámicas nao-gravitacionais, verificou os cálculos por 3 veces. O percurso do objeto se autoajustaba, como se reagise a comandos invisíveis. Cada ajuste o aproximaba máis do corredor Marte-Terra, seguindo o trajeto que nen un cometa coñecería. En cuanto iso, a doutora Vale, analista de sistemas moleculares, dissecaba os dados de emissao. Os pulsos infravermelos, já peculiares, comecarán a expor o padrão máis profundo. As proporcoes entre picos de intensidade se correspondían a sequencias vistas nos motivos de hélice dupla do DNA, 3, 4, depois 7. Nao aleatorio, nao ruído. Os algoritmos de Vale detectaran a correspondencia, e o chat interno do laboratorio se acendeu con conjecturas ansiosas. Nesas mesmas janelas temporais, a rede de espaco profundo enfrentou 3 interrupcoes inexplicáveis. As sondas antigas Voyager e Pioneer caláranse por minutos, sempre cuando o 3/diagonal Atlas cruzaba súa lina de visao. Engeneiros culparan o clima solar, mas a precisao dos horarios era excesiva, recorrente. O objeto nao só se deslocaba. Ele se adaptaba, emitía saína e se, por todos os indicios, observaba de volta. 12 horas e 3 minutos. Sempre o mesmo intervalo, sempre no linear da lina do hidrogenio.
Foi ali que o analista anónimo detectou o primeiro eco. Não pulso casual, mas uma repetica o exata afundada no ruído, ecoando como uma paciencia que nen un proceso natural sustentaría. O analista, perito emestracao de saínas digitais, executou o autocorrelacao de 3 maneiras. Toda vez, o pico se posicionaba no mesmo mar certo, 12 horas e 3 minutos. A lina de hidrogenio funciona como o sinal de identificacao cósmico, utilizado por astrónomos de radio, pelo setie por todos que buscan unha forma de comunicacao universal. No entanto, iso ya além de simple sinalizador. Ao mapear os trens de impulsos, surgiu padrão adicional. Cada emissao, considerando seu momento e frecuencia, formaba unha serie que, ao ser interpretada, delineaba unha representacao básica por clara, como a galaxia triángulo M33 retornando a localizacao da Terra. A observacao conclusiva do analista indicaba que o padrão era intencional, sen ser mero ruido ou interferencia. Ao longo dos registros de observacoes astronómicas, nunca o cometa, asteroide ou objeto interestelar produciu seu propio diagrama disimulado no caos.